Antes da Asamblea de hoxe emitir este vídeo de homenaxe aos compañeros que están aérea para recordar, bueno, que non estamos todos e que ata aquí os dereitos que temos foron traballados por moita xente. Sobre o vídeo de Pontevedra que ten moita difusión, dicer que estábamos ali, que esa foi unha actuación conxunta do Comité de Empresa daquela época. Hai compañeros e compañeras que non se ven ese vídeo porque por decisión do Comité nese momento estaban facendo outras actuacións. A un tocábamos estar en Pontevedra e a outros compañeros facendo outras accións ese mesmo día. Foi unha acción coordinada. Por eso, a veces, o vídeo non dá justicia para aqueles compañeros que non se ven, pero que estiveron cumprindo o que se acordou colectivamente no comité cando tínhamos que enfrontarnos naquela noite. Nada máis que pedir un aplauso para a Pestaña Pérez. Sí. Bueno, bons días. Non sei se pode baixar un pouco a luz esta, porque sinto me iluminado. Está ben, vou de consumir, pero tampouco hai que charlas. Bueno, vamos a ver. Bons días a todos e a todas, gracias por estar aquí. Eu simplemente quero trasladarvos un pouco o traballo que está facendo desde Madrid co tema da mesa de negociación e todas estas cosas. Bueno, en primeiro lugar, como sabedes, interpúxose un SIMA por culpa da ruptura unilateral da mesa de negociación por parte da empresa, entendendo que a ultraactividade, a improductividade da propia mesa que así o requería, que o día 27 de
diciembre a empresa unilateralmente rompeu a mesa de negociación. Ante esa ruptura, nosotros, o sea, en Madrid que se fixo foi solicitar primeiro a reapertura da mesa, porque entendemos que a reforma laboral, si di que ao cabo de ano, o sea, ao cabo dun ano perdería a vigencia o convenio, pero en ningún sitio pon que se deba levantar a mesa de negociación. A empresa di que a mesa era improductiva e que, por tanto, que a rompía, que se mantiña nas súas 13. Entón, o que se fixo foi interpoñer un SIMA para instar a Secretaría de Estado do Empleo para que intercedera e falara coa empresa. Veu a resolución e insta a empresa, bueno, por lo que estábamos dicindo nosotros, ¿no? Que instándola a la reapertura de la mesa y retomar el proceso negociador, ¿vale? Por eso, porque efectivamente o Estatuto dos Traballadores contempla unha moratoria dun ano para a ultraactividade do convenio e a partir de aí non supón que se rompan a mesa de negociación. A mesa de negociación é o único sitio onde se pode firmar un novo convenio. Entonces, non ten sentido ningún romper unha mesa de negociación. Tamén alega que a empresa non utilizou todos os medios legales a súa disposición. É dicir, podía solicitar unha mediación de axentes externos antes de dar por rota a mesa de negociación. Entonces, esta empresa sentarse. Bueno, a empresa di que non quere reabrir a mesa. Entón, nosotros, o que se está facendo desde Madrid é a solicitude para a apertura dunha nova mesa de negociación. Bueno, estamos á espera de que a empresa responda. En principio, tenemos silencio administrativo, que eso está moi de moda. Por outra parte, interpúxose tamén un SIMA polo tema do conflito colectivo, que é a antesala da presentación do conflito colectivo. Parece ser que o conflito colectivo se vai presentar mañá día 30, vale? Porque, bueno, houve acto de conciliación o venres pasado, por suposto non houve acuerdo, entonces agora o seguinte paso sería a presentación do conflito colectivo. Bueno, despois do tema das demandas e todo iso, se tal mellor fora de vosotros, non? Vale. Bueno, en principio, nada, iso. A semana pasada estuveron o día 15, foi, non? Reunida a executiva de comisións, hoxe e mañá reúnese a executiva de UGT, e a idea é que ao largo desta semana e a que ven sacar un calendario de movilizacións consensuado entre todas as seccións sindicais, pois establecendo o que se vai facer a partir de agora, vale? O que falamos sempre de subir a intensidade das actuacións e todo isto, a antimobilidade da empresa, eso ten que ser unha realidade. Entonces, bueno, en principio nada máis, eu pola miña parte paso aquí a palabra aos compañeiros e despois, se tedes algunha pregunta máis, pois ao final contestamos. As que había previstas para este centro acabanse pasado mañá, o jueves, e a idea que temos, e se o tempo non lo permite, pois tamén é facer unha concentración desde aquí, desde a plaza do hospital, e ir en manifestación hasta o centro de traballo. Por eso, xa vos comunico aquí en vivo e en directo que todo aquel que poida, se nos acompaña pasado mañá, pois será de agradecer como todos estes apoios que nos prestastes nestas concentracións destas semanas pasadas, e despois de aquí en adiante, como decía Marcos, pois xa veremos o que acordan as seccións sindicales esta tarde. Como quedáramos o día 9 na asamblea aquí no lobby, na asamblea anterior, que habíamos quedado na semana seguinte facer outra asamblea, porque iban os compañeros que nos están axudando da coordinadora. Bueno, tamén temos problemas por eso temos que retrasar un poquinho, temos problemas de ubicación, porque este auditorio ten máis actividades, entón temos que adaptar un poquinho todo, por eso non podemos facer hasta hoxe. Con respecto ás medidas que se estuveron facendo, xa vos comentaba o día 9, vos comentarmos que bueno, habíamos pedido audiencia a todos os grupos municipales, todos nos recibiron, saliu a declaración institucional do goberno e saliron
as ideas que presentaron hacia os ministerios correspondientes e hacia a dirección da empresa. Curioso é que é a única que de momento non nos recibeu. É dicir, habíase pedido unha reunión con o consejero delegado español, con Pepe Bogas, e, bueno, de alguna maneira sí que nos contestou, pero con unha carta que aquilo xa parecía apertura de expedientes por unha concentración que fixeron na sede de Madrid, e parece que lle faltaron moito ao respeto aos directivos italianos e, bueno, houve ali un pequeno conflito que parece ser que non queren que se volva a repetir, senón que tomarán as medidas máis amenazantes, non? Seguindo con ese tema, que as reunións previstas, esta semana pasada, ou xa a anterior, houve en Madrid unha reunión co secretario, cos portavoces no Senado da mesa negociadora e cas federacións correspondientes da mesa negociadora, tanto SIE como Comisións como UGT, donde instaron a Secretaría de Estado de Empleo a que intermediaria no tema no conflito de Endesa, e así foi como quedou reflexado no tema no escrito que acaba de comentar Marcos, non? Sin, de momento, tampouco a empresa pois tomar a iniciativa de abrir a mesa como lle estaba pedindo a su dirección de empleo. Mañán, concretamente mañán, tamén fomos recibidos por todos os grupos políticos, todos os parlamentarios gallegos, e mañá tamén sale no pleno do Parlamento gallego sale o tema noso tamén, con iniciativas parlamentarias presentadas por o PSOE e polo Bloque. E, de alguna maneira, tamén parece ser, según transcripcións literarias que temos, que o PP tamén lle vai instar ao Goberno Central a que se abra a mesa negociadora e que se manteña o convenio tal cual está en canto non se firme un novo, non? Iso así está reflejado por escrito nas enmiendas de sustitución que presentou. Esta semana pasada estuvimos tamén en Madrid con o secretario de Estado de Energía. Aí fomos por dous puntos fundamentales, non? Ali foi o alcalde das Pontes, estuvo o portavoz de Industria do Senado e estuve eu presente. Foi este viernes pasado, donde lle comentábamos que, bueno, que lógicamente, como despacha con Endesa e con todas as eléctricas, que tiña que interceder neste problema. Ele nos dice que verbalmente o pode facer, pero que non pode facelo como o seu homólogo de traballo, que non pode facer por escrito, pero que sí que lle trasladará a Endesa, que ten que sentarse, ten que solucionar este problema. Así mesmo tamén pideu disculpas, porque se foi o que hai un par de meses vistedes na prensa que durábamos nada, hasta o 2023, me parece que foi, non me acordo, bueno, que tiñamos de vida 4 ou 5 anos e tal, non? Dixo que fora un error de unha transcripción literaria dun periodista e que nos, bueno, que temos a vida de que as energías renovables que se poñan pues non teñan a maduración suficiente e que todo o que hai ahora mismo que quedará en tanto en canto teña capacidade no mercado, que ciclos, porque tamén aquí temos dúas térmicas, unha de carbón e unha de gas, e máis ou menos unha está en peor situación que outra, pero bueno, non deixan de ser dúas térmicas e tal, e o tema da descarbonización, e dixo que efectivamente que el non vía o problema ahora mismo en ninguna das dúas, e que os ciclos non iban dar autorizacións para facer máis, pero que tampouco iban a cerrar os que había. E despois, como se había comentado na reunión anterior, os compañeiros das asociacións, das agrupacións, foron a Madrid, tamén ca mesa negociadora, e, bueno, isto xa non o que explicarán eles, porque, lógicamente, estuveron ali presentes que eu non estuve. Entonces, pasamos a vos a tenme explicado. Bon día de novo. Efectivamente, dende as Pontes impulsamos unha reunión de todas as asociacións de pensionistas e prexubilados do Estado, porque para nós
detectábamos unha cuestión moi clara. Estábamos diante dunha empresa tomando medidas contundentes e por carta a todo o mundo, unha empresa que é jerarquizada, que é unha sola, que ten capacidade de poder, e nós estábamos 3 sindicatos na mesa negociadora, outros 2 que non formamos parte da mesa negociadora, e unha chea de asociacións por todo o Estado, cada unha petando pola súa conta. O sea, estábamos tipo xeito de Pancho Villa totalmente dispersos. O que fixamos que se puxou das Pontes foi a reunión o día 17 en Madrid, creouse unha coordinadora, inicialmente eran 11 asociacións, Cataluña, Andalucía, Madrid, Extremadura, Ponferrada, As Pontes, Puerto Llano, Zaragoza, e dende aquela sumáronse unha máis de Almería, outra de Xaén e outra, non me lembro onde, Andalucía tamén, algún sitio de Andalucía non me acordo. Bueno, en total deberon haber unhas 14 asociacións na que é na coordinadora. Temos unha reunión prevista para o 13 de febreiro de novo, porque entraron compañeros novos e hai un representante de cada asociación nesa coordinadora. É dicir, que de 16 representantes que hai hoxe, nesa coordinadora 4 son das Pontes, porque aquí as asociacións sindicais todas temos un representante nesa coordinadora. Aí despois temos unha reunión con as asociacións sindicais, ese mesmo día, o 17, despois de crearnos como coordinadora, e viñeron os sindicatos que están na mesa negociadora. Nós trasladamos unha serie de cuestións que como coordinador nos parecían importantes. Unha que se nos tivese en conta en todo o proceso, que nós estábamos para apoiar, pero tamén para decidir, que se impuxese un conflito colectivo de maneira conxunta, que efectivamente xa outro día presentouse no Servicio de Mediación e Arbitraxe, que o preceptivo é mañá, efectivamente, mañá xa temos por aquí o texto, mañá vai-se confirmar a presentación formal da demanda. Solicitámoslle que non se procedese a convocar eleccións sindicais por ningún sindicato. As eleccións tocaban neste mes que entra de febreiro, pero entendemos que neste escenario de conflito abrir un proceso de eleccións sindicais nos leva a perder o tempo e a dividirnos. Lóxicamente, cada sindicato vai defender o seu discurso para conseguir votos e delegados, que iso é lógico, pero neste momento entendíamos desde a coordinadora que era unha irresponsabilidade abrir un conflito que nos dividía cando temos enfrente este reto tan importante. Pedimos propostas coordenadas de actuación. É certo que a última convocatoria que temos é pasado mañá, que a manifestación aí a 10:30, e que non hai ninguna outra convocatoria feita. É unha crítica que lle facemos as asociacións sindicais, que pedimoslle que convoquen o calendario mobilizador ou terán que sair os calendarios das asambleas como saíron sempre. É que, en definitiva, que existimos, non somos parte formal do proceso negociador porque non somos en activo, pero o convenio vai con nós e que a coordinadora tamén representa a moitas persoas, a miles de compañeros e compañeras por todo o Estado. E vou pararme agora en dúas cuestións. O tema xurídico. O tema xurídico, mañá formalízase a demanda colectiva. A idea que tiñamos até onte pola mañá é que aí no tema xurídico vamos quedar aí, na demanda colectiva. Hai un debate entre os letrados de todos os sindicatos, porque este é un tema novidoso, porque queren amarrar eles, lóxicamente, todas as garantías de defensa xurídica, non termos por aí ninguna debilidade. Entón, o que estaba previsto é só demanda colectiva que dábanos cobertura a todos. Además, as demandas colectivas paralizan, como xa comentamos na anterior asamblea, paralizan as individuais. Por un debate que tiveron entre eles, decidiron que para maior protección iban ir a demandas individuais, que é unha cousa que non tiñamos prevista até onte pola mañá. Os prazos que están presentando as demandas, había tamén un debate xurídico, se isto o que pretenden desa é unha perda de dereitos, que desde o punto de vista xurídico os prazos serían dun ano, ou é unha modificación das condicións de traballo, que serían 20 días hábiles. Tamén por protección os abogados, ainda que entenden que é unha perda de dereitos, están collendo os prazos de modificación das condicións de traballo, están collendo prazos de 20 días, porque o bufete que ten Endesa, que pon Endesa, é un bufete moi potente, de Sagardoi é unha figura relevante do dereito do traballo, e que traballa para Endesa, claro, non hai problema económico. Entón, eles, os abogados, teñen medo que ese bufete lles levante algún defecto de forma nas demandas.
están sendo moi conservadores e vamos indo a 20 días de prazo, non vamos ao ano, que era o que se podría ir, vamos a 20 días de prazo, e tamén as demandas individuais se vai ir aos 20 días de prazo. Isto vai nos ocasionar un problema grave de xestión, porque os 20 días de prazo contan desde o momento que se recibiches as cartas. Hai compañeros e compañeras que ainda non recibiron e outros que recibimos hai poucos días, pero hai xente que recibiu xa o día 7. O prazo para os que recibiron o día 7 acaba o 5 de febreiro. E entón, teríamos que facelo, porque vimos agora incluso de falar no xulgado de paz das Pontes, porque para unha demanda deste tipo, que estamos os abogados intentando que todas as organizacións sindicais e a PREN teñamos todos o mesmo texto, pero logo cada un ten que tramitar na organización sindical, na PREN que lle corresponda. E é perceptivo un poder do xulgado de paz. E o poder só se pode pedir persoalmente. Só se pode pedir persoalmente. Non podemos nós tramitarlo a ninguén. Que non sexa das Pontes, que sexa de Pontedeume, que viva en Pontedeume, viva en Ferrol, viva en Camariñas, onde queira, por favor que o pida no xulgado de paz onde viva, porque vamos colapsar o xulgado de paz das Pontes, vámonos colapsar. Que non teña presa, porque a carta recibida tarde, que non corra. Que ten máis presa, que nos temos que sacar antes este problema de diante, a xente que recibiu a carta o 7 de xaneiro, o 8 de xaneiro, que o prazo de caduca a 5 de febreiro, 6 de febreiro, esa é que nos corre máis presa. Que recibiu a carta o 15 de xaneiro ou 20, e que calculamos os prazos, que é moi fácil de calcular, 20 días hábiles. Non contan fines de semana. Porque se non vamos colapsar, vimos ahora o xulgado de paz, e non hai outra forma de facelo, que hai que ir ali identificarse, hai que pasar previamente por os locais sindicais, para que bordea cada sindicato, cada PREN, cada organización bordea o papel en nome de quen va dar os poderes, que son un trámite clásico, para ir antes do xuicio, pero logo hai que ir personalmente a identificarse co carné, a xulgado de paz, para que tramiten ali formalmente ese poder xudicial. Entón, empezaremos mañá a facer isto, porque nos vai a presionar un problema incluso as organizacións sindicais de xestión deste volumen de compañeros e compañeros que estamos falando, de que moita compañeros e compañeros están dispersos, non todo o mundo está aquí, incluso temos compañeros que están hospitalizados, a ver como atendemos todo iso, para darlle cobertura a todo o mundo. Entón, a mensaxe, a partir de mañá, por locais sindicais, a que se bordea o papel, pero por favor, que vaya, que recibiu as cartas, as iniciais, 7, 8 de xaneiro, 9, que recibiu despois, que espere, porque senón nos vai colapsar a nós e vai colapsar o xulgado de paz. É un tema que nos complica a existencia. Dito isto, como isto vai ter empantanados, por lo menos unha semana ou 10 días, nos vai ter bastante enfangados aí para sacar este tema para diante. É certo que non temos hoxe un calendario mobilizador. Cando fomos a Madrid, cando falamos con os sindicais, xámoslle sacádelo vos ou sacámoslo nós. Se quere facer conxunto, se pode facer conxunto, non hai problema, hai que propoñer algo. Entón, como hoxe non temos, e o último que temos é a manifestación de pasado mañá, a proposta que facemos é non facer ningún calendario mobilizador, deixarnos para que podamos atender o tema este das denuncias individuais, que xa digo, vai nos ter bastante empantanados estes días, e comprometemos a fazer unha asamblea 6, 7 ou 10 de febreiro, en canto teñamos local, a partir del 5, cando teñamos local, e darlle este prazo, mandarlle unha mensaxe desde aquí desta asamblea, a Asociación Sindical de Madrid, que propoña un calendario mobilizador. Que senón, pues, facemos nós, como se fixe outras veces, tampouco pasa nada. E unha última cuestión, porque saibamos tamén ao que nos enfrontamos a respecto de Enel. Que é única, que é curioso, que Enel, que Endesa, que ten participación nas empresas, nas nucleares, en Almaraz, en Trillo, en Mandellós, ali non se quita a tarifa eléctrica. Quere se quitar en Endesa. E ninguna outra eléctrica do Estado, nin Antigua Fenosa, nin Iberdrola, nin o que era Viesgo, quita nada. A tarifa eléctrica sigue igual nos convenios, igual que estivo sempre. E aparece en Enel. E aparece porque en Enel Italia quitaron. Hai 4 anos así. Compraron. Que afirma dos sindicatos. É certo que ali a súa tarifa eléctrica non é igual a nosa. É diferente. Pero é certo que hoxe ali xa non teño. O que tiña xa non teño. E compraron ao seguinte precio. Estou dicindo que é diferente, o sea, que non concluo que as cantidades
Aí foi escalonado en según idades. A menos de 60 anos, pagarle 6.000 euros. E foi decrecendo, e non quero mentir porque non teño papel aquí elegante, a 82 ou 83 anos, non sei exactamente, que era o último tramo, pagouse a 1.800 euros. Pasou de 6.000, os máis novos, menos 60 anos, hasta os máis velhos, 82, 83, non me acordo, de 6.000 a 1.800 euros. E é certo que está en xuicio. Hai xulgados en Italia, porque non todo o mundo aceptou ese acordo, en Italia foi xuicio, hai xulgados en Italia que se perderon, as primeiras sentencias perderon os traballadores, as traballadoras, e agora hai algún xulgado que está dando razón. Pero, cando eles desembarcan con esta idea nas Pontes, digo nas Pontes en Endesa, é que xa viña con esa cultura de Italia. Cando non fan, saben o que queren, É certo, xa digo, que non estamos comparando tarifa de empregado igual ali que aquí. A nosa é máis potente. Pero a idea é a que traen. Eu remato xa, non sei o que me ten falar, senón, pois, grazas. Bos días. En primeiro lugar, agradecer a un montón de xente que hai, e tamén que tiña máis pelo antes no vídeo que agora, por suposto. A ver, o tema das demandas, a demanda do conflito colectivo a nivel general xa está presente na mañá, como dicían os compañeros, incluso xa temos o texto. Se algún está interesado en verlo, pode pasar polas centrais sindicales, por comité de empresa para poder verla e todo eso, pero xa está vais presentar mañá, pero xa está feito o seu texto, o temos xa os compañeros. O de demanda de conflito individual, que vai en dos conceptos, unha porque por a situación, porque hai viudas, huérfanos, prejubilados por a minería, PVS, AVS, entón vai en dous conceptos, un é por pérdida de dereitos e outra é por modificación sustancial do posto de traballo, porque dependendo en que ele está metido, o AVS ou tal, pois poden afectar. Ou así entenden os nosos abogados, son os que desto saben máis que nosotros. Entón, eu solamente desde o GT brindar, por suposto, os afiliados que teñen o seu dereito, por suposto, pero toda aquela xente, pois eu creo que a central sindical ou tanto na PREN, eu creo que podes pasar para que se faiga primeiro o tema ese de, que explicaba antes Nandi, para dar o poder á persona que depois vai representar, para non colapsar, aunque unha vez, eu me acordo fai pouco nunha asamblea aquí, era un medio de presión que a lo mejor podíamos facer dentro do SIMA ou máis, aí o Ferrol e presentarse todos ali, cada un con seu tal, pero como nos apremia o tempo, porque o día 5, os primeiros que recibimos a carta, eu que recibimos o día 7, estamos moi limitados no tema do día 5, é un montón de traballo que temos que facer pro tema eso dos poderes notariales, porque o outro é rápido facer, porque o outro é cubrir o papel con datos de cada persona e punto. O problema é o tema dos poderes notariales para poderlo levalo a persona que este encargada en cada organización sindical ou asociación de prejubilados. Entón, eso, a partir de mañá empezaremos xa a fazer ese traballo. Podemos recordar outra pouco, o que dicía o compañero Nandi, é o tema de que a xente que recibeu a carta ainda fai pouco non ten o día 5 de margen, porque se contamos os 20 días non sería o día 5, senón a mellor levaríamos ao día 10 ou 15, non sei, agora mesmo non teño aquí o cálculo para fazer o calendario, pero por lo menos xa, primeiros que recibiron as cartas, eso eu creo que debíamos ser xa os primeiros en que empecen a facer o tema ese. E demais, agora, non sei se quer intervenir alguén máis. Bos días de novo a todos. Moitas gracias, evidentemente, por estar aquí e por a preocupación que estades mostrando. Lo que sí é certo é que a raíz da hora de la presentación xa desta demanda colectiva, pois se poden empezar a presentar esas demandas individuales. Entonces, ese texto que estamos consensuando, que xa está consensuado, lo facilitaremos para que a partir de aí ya tramitar nosotros en nome de quen teña interés en que se faga así, e presentar esa demanda ante el SMAC de Ferrol. Evidentemente queremos que queden cobertas todas as posibilidades de viúvas, orfos e antigos xubilados,
porque entendemos, e así lo está entendendo tamén dende as centrales sindicales, que teñen os seus matices e, por lo tanto, a súa cobertura debe ser lixeramente distinta. Non moi distinta, pero sí hai que matizala para que non quede ningún oco polo cual se poda rechazar esa demanda. Nada máis. Gracias. Vamos a ver, ese documento que hai que levar ao xuzgado de paz, ese pode colgar nas páxinas web, facer unha copia, por exemplo, que eu en Pontevedra fago unha copia ao documento que me presentes e non teño que ver aquí nada as fontes, solamente entregar o documento ao xuzgado de paz. Que pode facer? Bueno, buscar, pero entendo que sí. Bueno, eu vou fazer unha intervención de carácter xeral, porque creo que nos estamos centrando en aspectos que as organizacións sindicales e as organizacións de xubilados farán o que poidan e van a quedar cousas sin resolver. O artista este que nos mandou a carta, o Andrés, que ten un apelido medio musical, que ten media da escala musical, pois molestalle que lle chamen mafia, e cabreas. E vamos a ver o que fixeron hasta agora. É dicir, estamos facendo cousas que non tiñamos que facer. Nos fomos todos para casa pensando que isto estaba solventado, chegan uns tíos que compran a empresa e non se lles ocupa outra cousa que decir, bueno, isto se rematou. Non queren facer, non se queren facer cargo do acordado. E entonces eu vos pediría que non vos centrarades de que hai que centrarse, hai que facer a demanda xurídica, pero vamos a pensar as tres posibilidades que teñen as demandas xurídicas. Unha, que ganemos. Ainda así, veremos a ver o que fai a empresa. Ainda ganando todo o colectivo. Outra, que non gane todo o colectivo, que parcialmente lle dé a razón. O ben os prexubilados, ao mellor que os xubilados, que estamos xubilados, ganemos, e todos os que están en este procedimento que non teñen a razón. Co cal, o conxunto do colectivo está fraccionado. O sea, realmente os activos terán un tratamento de enerxía eléctrica. E como vai negociar despois a comisión negociadora? Unha sentencia parcialmente incluso contraria. A baixa. Fixade que a proposta da empresa son 2.500 e despois o resto a repartir. O sea, quitarnos masa salarial dos jubilados e dos pasivos para darle aos activos e non sei que. O sea, vamos a pagar a precariedade dos que están en esa situación precaria polas condicións que teñan pactadas ou reguladas no convenio colectivo. Entonces, eu diría que é fundamental en esta fase non centrarnos exclusivamente, como vexo en moitas das intervencións, que hai que preguntar aos sindicatos. Vos fixeron unha oferta que todo o mundo vai a colaborar. Pero non podemos quedar só aí. Se nos quedamos só esperando pola sentencia judicial, estamos perdidos. Ou polo menos vamos a ter que negociar a baixa. Para manter os acordos que hai, vamos a ter que sachar, como dixen eu en un artigo. Vamos a ter que sachar. É un conflito duro, por eso eles non teñen problema, aparte de pagar ao conselleiro delegado 30 millóns de euros, fichar o mellor despacho de abogados, un dos millores despachos de abogados que hai no Estado español, e nos van a tratar de coller. E é lógico que nos collan en algunha demanda. Por lo cal, eu lle digo aos membros, ás secciones sindicales que teñen composición na comisión negociadora e que son realmente os que teñen que, alguna maneira, dirixir este proceso de movilización, que se poñan as pilas. É posible que en 4 ou 5 meses haya unha sentencia. Como non nos haya favorable e xoguemos todo como a lotería a xustiza, estamos jodidos. Entonces, eu creo que estes 4 ou 5 meses, desde aquí hasta o Bravo, hasta o San Roque ou hasta o Carmen, vamos a ter que poñer as pilas. E vamos a ter que poñer as pilas en todos os centros de traballo. E vamos a ter que poñer o mellor de nós mesmos. Entonces vamos a ter que
eso que se dice de incrementar as movilizacións cada vez a máis, é fundamental acompañar a demanda judicial cunhas movilizacións moi fortes en todos os centros de traballo, non mirando se os de Andorra fan ou deixan de facer. Cada un temos a responsabilidade no centro de traballo e que as centrales sindicales teñen a responsabilidade de dirixir este proceso e, desde logo, eu digo, desde a miña experiencia, con media hora, está ben para este proceso, pero con media hora de paro no sector eléctrico, isto é como facer un brindis ao cero, non sirve para nada, non sirve para nada, igual que non sirve para moito, ahora que xa temos unha mínima coordinación, estarnos laiando, nos queren foder, vanos a foder, e hai unha mafia instalada na dirección de Endesa, e hai que pedir que se vayan, porque senón non é só que nos quiten os kilovatios, se cargan a empresa. Por tanto, se cargan todas as posibilidades dos que están traballando, dos que non estamos traballando, que xa non temos relación contractual. Por tanto, eu vos animo, como sempre, a non centrarse exclusivamente, deixar iso na mão dos sindicatos, facer o que teníamos que facer e empecemos a falar en serio. Donde temos a base é nos centros de traballo, donde nos juntamos, donde nos podemos organizar e donde temos a forza. Desde aí temos que decirle Endesa, empezando polo da zona, polo delegado territorial e por todos, que non vamos de coña. Non lle vamos a poñer boa cara a un conflito que nos queren machacar e que teñen decidido machacarnos. Por tanto, a partir de agora, todo o que faiga Endesa ten que ser un objetivo sindical e de todo o colectivo de traballadores. Non podemos ponerle boa cara a Endesa. Eu vos animo a loita e se todos vamos a loita, hai unha posibilidade de resolver este conflito. E se non, eu creo que podemos lamentarnos ou lallarnos mañá de lo que non fixemos. A justicia é a que é, os gabinetes jurídicos farán o mellor posible que podan facer, pero desde logo aí hai moitas eivas. E xa digo, eu creo que os pasivos poden ganar hasta o 75% no meu análisis, pero hai moitas eivas nos outros colectivos que a mellor a sentencia non é tan favorable e con iso van a xogar. E xa ves que despois a comisión negociadora a baixa e daquela que diremos nos dirán é que hai que negociar e hai que negociar a baixa, non se pode fazer outra cousa. Pois ao mellor nos temos que conformar despois con 3.000 ou 4.000 kilovatios, sempre darán un pouco máis e nos dirán que parte da masa salarial hai que trasladada a outros conceptos e todos cojonudos, pero perdimos o conflito. Entón, eu remato, estamos en este momento con posibilidades de ganarles, pero para ganarles, desde logo, temos que movernos todos, facer toda a forza que temos e non poñerlle boa cara a Endesa. E se non nos queren recibir como pensionistas, xa non temos contrato de traballo, que o digan. Só nos queren machacar. E isto hai que decirlo claramente. E por último, aos que nos chaman privilexiados, non é só polo vídeo. Desde o 74 que se puxo esta central aquí, como se puxeron outras por aí adiante, pois hubo que mallar, hubo que sachar, como digo, cada un fixemos o que pudemos chegar aquí, nada foi regalado, non nos lo deron porque foran vos, e por tanto é un dereito noso e o temos que facer valer na rúa e diante dos xueces. Eu teño máis confianza na movilización que teñamos que na justicia, porque creo que ao final a sentencia, inda que confío que poda ser favorable, tamén desconfío que poda ser ao 100%. Nada máis. Gracias. Pero coincidimos plenamente en que o tema xurídico nunca hai que atender. Pero deixar estes dereitos conseguidos con esforzo ao longo do tempo a que decida un xuiz é un suicidio. Os abogados terán que facer o seu papel e nós cumprir o que nos van dicir os abogados. Pero a nosa labor sindical e traballadoras é defender o convenio colectivo como se defenden os convenios colectivos. E iso non o vai a facer ninguén por nós. Ni ningún parlamento, ni ningún senado. Ese papel só é noso. Só é noso. Nós lamentamos non ter hoxe un calendario mobilizador porque pedimos en Madrid outro día as organizacións sindicales. Se non se vende Madrid un calendario, nós, como sempre fixemos, a Asamblea Soberana. Pero non podemos, o tempo está correndo e corre a favor da empresa. E, efectivamente, non podemos permitir que haxa ningún acto público de Endesa
publicitario na nosa contorna sin presencia deste problema. E outras actuacións que teremos que facer. Como fixemos sempre, ademais, non estamos descubrindo nada. Pero é importante que pensemos que unha parte da solución do conflito, a maior parte, vai da capacidade mobilizadora que temos. Como dixo na última concentración, nós, os daqui sin vos, non somos nada. Absolutamente nada. Se se convocan, hai que asistir. Os xoves vai chover, ímonos mollar, e hai xente maior. Pero na última manifestación había unha compañera que non podía camiñar e estaba ali con un andador na Vila Bella. E é un exemplo. E é un exemplo. E nunca terá un aplauso, pero ele estaba ali. Somos 20 anos máis velhos que ese vídeo, ou 22 anos máis velhos que ese vídeo. É igual. Non queríamos este conflito. Este conflito chamou-nos as portas. A pregunta que nos temos que fazer todos e todas é: ou ímos afrontar ou ímos deixar que nos rouben a carteira. E o judicial irá pola súa vía. Pero nós, a facer o noso. O ataque é total. E a xente que estamos en activo somos os máis perxudicados. Os máis perxudicados, repito. Vale? Queren variabilizar a paga de eficiencia en función da consecución de obxectivos dunha línea de negocio que nosotros non controlamos e dunhos datos totalmente manipulados pola empresa. Queren hipotecar a nosa empresa, vale? A ampliación do modelo económico para os próximos, o sea, que ampliaron hasta o 2021, que tampouco pensedes que fixeron unha proyección a 10 anos, pero pasamos de 6.200 millóns de euros, 6.200 millóns de euros de endeudamento a 7.600. E pon un recuadro aquí abaixo. Mayor deuda para financiar el crecimiento, aunque se contiene el apalancamiento. Claro. Que significa isto? Que ao precio que están os cartos hoxe en día, realmente pedir 1.000 millóns máis a eles non lles importa nada. Pero é unha cousa tan voluble como que os intereses suban 1 punto ou 2 puntos, porque a mellor estamos arruinados. Era o que decías ti, Fermín, antes, de que o problema é un problema de viabilidade da empresa, é un problema de que están sangrando a vaca. É un ataque total e absoluto contra Endesa, unha empresa que foi pública, agora están máis privada, están facendo o que lles dá a gana. E o que lles dá a gana é coller todas as bolsas de cartos que hai e saquealas. O sea, non están facendo ninguna inversión, ningún mantenimento, non están facendo nada. E todo o pouco que están facendo, falando de inversións, é a golpe de pedir créditos a nombre de Endesa, non de Enel, a nombre de Endesa. É dicir, cando esta empresa en algún momento se vaya, cando os italianos se vayan, nos van deixar un pufo encima do lousado que vamos ter que pagar todos os españoles, non só os traballadores, vamos ter que pagar todos os españoles. Iso é o que nosotros estamos trasladando aos partidos políticos, dicindo que a responsabilidade da venta de Endesa, da privatización de Endesa, é dos políticos, teñen que asumir a súa responsabilidade. E a empresa tense que sentar, e na mesa de negociación é onde se fala dos convenios. E o que teño moi claro é que a min non me están dando nada, vale? Non me están dando nada, nin a min, nin aos meus compañeiros do tema de, oye, un balance, eso planteou na empresa en algún momento, pero descabelladamente, un balance dos pasivos aos activos, porque non ten sentido que a xente que este na casa, eso é mentira. Eu teño 15.000 kilovatios hasta a edade de xubilación, 15.000 kilovatios. A min están ofrecendo ahora mismo 2.500. E hasta 9.000 que cho cuantifican. Decidime onde gano eu. Onde gano eu? Onde gano eu? Eu vivo en pisos aquí nas Pontes, vale? E este mes paguei 400 euros de luz, porque me pasei no consumo. Bueno, eu faigo o que poido, cambiei as ventanas, fixo unha serie de actuacións. Faigo o que poido, eu non teño unha plantación de marihuana na casa. Vale? Entonces, señores, isto é un problema que nos afecta a todos. Afecta a todos. Os traballadores en activo somos 8.400, por desgracia, porque unha empresa como esta, si entendemos que ten unha responsabilidade social e que ten que xerar empleo, que ten que xerar empleo de calidade. Nos últimos 4 anos, sabedes canta xente contratou a Endesa? 500 personas. 500 personas. Unha empresa que factura ao ano 22.000 millóns. Con 22.000 millóns contratou 500 personas. E que cobran un 14,5% menos do que cobro eu, que me parece unha verdadeira salvajada. E agora que queren facer? A paquete de beneficios sociales, vámonos poder tamén. O problema é que non se van parar aí. O problema é onde queren chegar. Vale, pois aquí agora dixémoslle basta. Non se vai firmar un convenio
que non supoña un balance positivo para os traballadores. Eu non digo que non haiba que repartir os cartos, como se dixo aquí. Efectivamente, os convenios trátase diso. A masa do convenio son 900 millóns ou 1000 millóns e a xente que estuvo nas negociacións do convenio sabe como vai isto. Vale? De feito, eu non teño máis alá da xubilación a tarifa eléctrica porque en algún momento se fixo ese balance. Eu estou contento coa miña situación. Me explico. Non pensemos que os acuerdos marco queren joder as que están na casa. Non, señor. Entendemos que Endesa, unha empresa con unos beneficios netos el año pasado de 1.460 millones de euros y que este año, en septiembre, llevaba un 10% más de beneficios, tiene entidad suficiente como para dejar en paz a la gente que está en casa, con la que llegó en su momento a un acuerdo, y a los activos tratarnos como tiene que tratarnos. Tratarnos como tiene que tratarnos. Yo vengo aquí a trabajar por un salario, y quiero un salario, pero quiero un salario digno. Digno y acorde con la responsabilidad que tengo. Cuando dice que somos unos privilegiados, yo he trabajado en automoción, he trabajado en edificación haciendo probetas de hormigón, ¿vale? Y la responsabilidad que tengo en esta empresa no la tuve nunca, ¿Me explico? Y yo cobro. Si quitas todos los extras y todas las horas extras y todo no sé qué, no sé cuánto, 1.540 euros, Y tengo nóminas aquí, que no es ninguna inventada, El que quiera verla, esto es público, que yo no tengo que ocultar nada a nadie. ¿Me explico? Entonces, esto es un problema de todos. Y el convenio que saquemos es el convenio que peleemos todos. Hago propias las palabras de Nandi. Vámonos mollar. Hay que mollarse. Hay que mollarse. Y habrá que subir la intensidad de las movilizaciones. Nos está costando mucho coordinar a todos los territorios, porque efectivamente los centros de trabajo son, pues se queres, un pouco máis fáciles. Pero é que a tristeza desta empresa é que nos centros de traballo ahora mismo hai 2 personas en non sei donde, 3 en non sei donde, 4 en non sei donde. Os centros de traballo son unha tristeza. Son unha tristeza. A térmica das Pontes, aquí nas Pontes, somos 220 traballadores, entre o ciclo e a térmica. Non sei se me estou explicando. Cando na térmica chegaron a traballar 700 traballadores, Entonces, esa é a realidade endesa. A realidade endesa é que masa obrera somos 4. O resto é jefatura, é de aí para arriba, e hai que mobilizar tamén, e hai que mobilizar a todo o mundo. E nosotros temos a responsabilidade de coordinar a todo o mundo, correcto, vale? Estamos intentando facer o mellor que podemos. Eu sigo dicindo, a responsabilidade e a forza que teñamos nosotros na mesa de negociación é a que nos dades todos, pero os actuales e os pasados. E non pensedes que nosotros vamos deixar encima da mesa calquer historia. Nosotros, como foi o compromiso de sempre, vamos traer aquí as asambleas e vamos falar, e vamos defender, e vamos poñer encima da mesa o que está planteado encima da mesa. Vale? Que pasa? O que hai hasta ahora mismo, a plataforma da empresa, é totalmente, vamos, innegociable, indefendible, inasumible. É preferible unha mala sentencia que sentarse a negociar eso. Así de claro. De feito, nosotros, a contrapropuesta que se lle fixo desde as distintas seccións sindicais está moi consensuada, moi cabal, é facilmente defendible. A empresa, mi madre, pasou de 3.500 kilovatios a mobilidade da empresa foi 3.500 kilovatios solo para los activos a 2.500 para activos e pasivos. Ui, vaya ofertón, cuidado, que logo me mareo. Esto es un cachondeo. Y esta gente lo que se tiene que dar cuenta es que nosotros somos un país bananero, que esto es España y aquí hubo actividad sindical toda la vida y que si tenemos que defender o noso plato, vámonos a defender. Vale. Muchas gracias.
Y yo solo quiero decir, porque bueno, tenemos un modelo ordenador para esto, que supongo que os explicaré un poco el tema. Pero lo único que vamos a decir es que habrá que bajar en igualdad de condiciones. Porque la representación sindical de Endesa era más respetuosa con todos los medios y todo, no hubo ni un mínimo problema. Y nos entran como si fuéramos delincuentes. Entonces, la opinión de UGT es que las siguientes movidas nosotros tenemos igualdad de condiciones. Habrá que tener costes motos, habrá que tener manos de hierro y aguantar el seno. Y los trabajadores de nosotros. Porque dicen, no, el León, claro, el León los mineros tienen unas pelotas como los de Puentes, exactamente las mismas, para las más pequeñas. Y esta gente dice, estos como son más débiles, leña. Después de lo que ocurrió. Entonces, la próxima visita, ese tema que decimos con dinamita, va a ser así. Con balas de hierro, costes motos y todo lo que haya. Y si lo hacemos aquí en Puente de Hume, seguramente alguno irá arriba. No van a hacer. Boa tarde a todos e todas. O vídeo que acabades de ver é unha pequena homenaxe. O vídeo que acabades de ver é unha pequena homenaxe aos compañeros Pestaña e Evia, que evidentemente non poden estar con nós, por desgracia, pero non se oi. O sinto moito. Pois é unha pequena homenaxe ao compañero Pestaña e a compañera Evia, que non pode estar con nós, por desgracia, para que tamén se saiba que aquí as cousas nunca foron regaladas, sempre foron traballadas e reivindicadas. Eu nomás que pidemos un aplauso para eles e logo falamos do que temos que falar, que é da situación na que estamos. Pero creo que eles merecen unha homenaxe moi merecida. Ahora, eminentemente, este problema que temos xa non é un solo problema laboral, é un problema que vai un pouco máis alá, é máis un problema social, e por isto intentamos agrupar as forzas políticas non solamente do municipio, autonómicas e incluso nacionales a nivel do Estado. Aquí pedimos audiencia aos portavoces municipales destes grupos, todos nos apoyaron e sacaron a declaración institucional e pediron audiencia a todos os grupos do Parlamento Galego. Nestes 20 días que tuvemos de margen xa nos la diron, reunímonos con todos, bueno, algún con menos actitud que outra, pero bueno, esas cousas non son de extrañar que cada un tamén pensa da súa maneira, non? Na declaración institucional que saliu deste Concello, quédanos por ter a reunión pedida co conselleiro Pepe Bogas, con o conselleiro nacional de Endesa, Pepe Bogas. Ese todavía non nos la dou. O único jefe de recursos humanos e de relacións laborales, o italiano, bueno, parece que o increparon, que houve insultos e tal, e este bon conselleiro noso, pois, bueno, saleu en defensa dese personaje, e en un principio amenazaba como con algo de que iba a haber expedientes e tal, pero bueno, de momento non se abriu ningún. Seguindo con estas audiencias, como vos digo, tuvimos no Parlamento de Galicia con todos os grupos tamén, e de feito mañá no pleno do Parlamento van a salir iniciativas dos grupos parlamentarios e de feito estaremos ali en plan visita e en plan apoio, xa tamén xente de compañeros que estamos aquí na mesa, tanto das asociacións, dos grupos de traballo que están con nós, como dos propios activos. Dicirvos así mismo que tamén tuvimos en Madrid unha reunión hai unha semana e pico, donde estuvo presente a mesa negociadora, que as federacións dos 3 sindicatos que están na mesa negociadora, o portavoz de Industria no Senado e o portavoz de Traballo. E aí, pois ese convenio que parece ser esa simulación que se estaba negociando para vir directamente a sacarnos as pesetillas do bolsillo, non?
A semana pasada tamén estuvimos de un portavoz do Senado, o alcalde deste pueblo, e eu mismo estuvimos tamén co director general de Industria. Ali levábamos, diríamos, 2 puntos. Primeiro era o complejo noso das Pontes, que temos, pois diríamos, dúas centrales térmicas, unha de gas e unha de carbón, e, bueno, pois dicindo que, dada a inversión que Endesa estaba facendo aquí, que entendíamos que tiña que ter pois, un cariño desde energía que a tiñan que ter con nós, no cual o tío nos dixo literalmente que, efectivamente, é dicir, que el que non iba a poñer cierres encima da mesa para nadie. É dicir, as tecnologías irían madurando e despois cada unha entraría pois, en función de precios, máis que en función de prioridades, non? Do mesmo modo, tamén expoñamos o tema do convenio, da outra actividade, e ele aí sí que nos dixo que non podía facer nada, que non era igual que o seu homólogo de traballo, que ese sí que tiña potestad para facer. No obstante, que lle daría a invitación oportuna a Endesa para que se sentara e, bueno, un poquinho un pasiño de torero. Pero, bueno, nos vamos ás portas que nos abren e seguiremos indo, por suposto. Houve outra reunión cos compañeiros das coordinadoras que están con nós e que a mesa negociadora. E aí, lógicamente, pois serán estos compañeros que estuveron os que vos van a explicar. E despois seguiremos xa cos turnos de palabra. Das Pontes, cando se iniciou este conflito, detectábamos que a edición desa, que é unha empresa xerarquizada, con moito carto para contratar bufetes de abogados, etc., tiña en frente a 3 sindicatos, dos 5 que hai en Endesa, 3 sindicatos con capacidade de negociar na mesa negociadora, pero que non estábamos aí presentes miles de persoas pensionistas e prexubiladas, que estábamos organizados cada un no seu territorio, aquí nas Pontes a Pren, colectivos dos socios sindicais, pero había un certo caos organizativo en todo o Estado, non? E convocamos unha reunión en Madrid pasado o día 17 e acaba de asistir unhas 11 asociacións de todo o Estado, de Cataluña, de Andalucía, de Madrid, de Compostilla, de Aragón, de Portollano, non sei se me queda algunha, bueno, con bastantes asociacións. E aí creamos unha coordinadora o día 17, con un representante de cada asociación. Dende ese día xa se nos ampliou, xa temos compañeros tamén agora da Asociación de Almería, outra de Xaén e outra de Granada, outra de Sevilla. De Granada tamén temos. Que acordamos ese día? Pois crear a coordinadora, na que pedíamos unha serie de cousas. Tivemos unha reunión tamén con as seccións sindicais, cos sindicatos da mesa do convenio, e pedimoslle interpoñer unha demanda de conflito colectivo, que logo falaremos dela. Falamos das posibles demandas individuais, que tamén falaremos posteriormente máis devagar dese tema. Pedimoslle que se suspenderan as eleccións sindicais en Endesa. As eleccións sindicais en Endesa tocan neste mes que entra de febreiro. Dúas cuestións, unha moi importante e outra a nivel de comentario. Tema xurídico. Tema xurídico, como dixo o Luís, efectivamente presentouse no Servicio de Mediación e Arbitraxe de Madrid, no SIMA, un acta de conciliación que é un acto previo a formalizar a demanda. Como era previsible, non houve acordo no SIMA do pasado venres, creo que foi, ou xoves, xa non me acordo ben, o venres, non houve acordo e hoxe mesmo formalizouse a demanda. A demanda hoxe xa está presentada para a vía judicial no xulgado do social da Audiencia Nacional. A demanda colectiva témola xa formalizada e está no prazo dos 20 días. Sempre un debate entre os letrados dos sindicatos, se isto era unha pérdida de dereitos que teríamos un plazo legal dun ano ou era unha modificación das condicións de traballo que teríamos 20 días. En calquera caso, os sindicatos por prudencia, os letrados dos sindicatos por prudencia, acordaron ir aos 20 días, porque estamos nun tema moi novidoso, moi singular, non hai jurisprudencia, non hai experiencias anteriores, entón os letrados que están buscando a máxima protección legal posible.
por parte de Endesa, quen vai defender Endesa é o bufete Sagardoi, un bufete privado do máximo nivel que hai no Estado. Sagardoi é un catedrático de do traballo que é unha auténtica autoridade no mundo do traballo, se Endesa non está reparando en gastos en este tema. O bufete Sagardoi non é precisamente dos bufetes baratos no dereito ao traballo, que Endesa vai con toda a súa artillería. Nese sentido, hasta onte pola mañá non tiñamos previsto máis accións judiciais que isto. Conformábamos con conflito colectivo que, según os abogados sindicatos, dábanos cobertura a todos e a todas. Debates que teñen entre eles, suspicacias e dúbidas, porque queren cumprir as garantías e porque teñen claro, saben que están dun bufete diante moi importante, nos piden lanzar demandas individuais. E para isto, para nós, é un problema enorme de organización. As demandas individuais contarán para cumprir o prazo dos 20 días dende o momento que cada persoa recibise a carta. Se alguén a recibiu o 7 de xaneiro, o prazo remata o 5 de febreiro. Sempre desde o momento que se recibe a carta, 20 días hábiles. Como isto non é unha cuestión que estaba na nosa previsión, que non apareceu-nos onte, estamos intentando organizarnos a marcha forzada. Intentarei explicarlo, e se non fago ben, que me corrixe calquer compañero, porque é un tema complexo. Primeiro, pedirvos prioridade aos que recibiron as cartas antes. Quen recibiu a carta o 15 de xaneiro, que non corre. O que recibiu, por exemplo, eu recibi no día 22 de xaneiro. Teño tempo. Por qué? Porque vamos colapsar o xulgado de paz das Pontes. Que hai que facer? As asociacións sindicais e a PREN teremos un formato de papeleta POSMAC de Ferrol, para o Servicio de Mediación e Arbitraxe de Ferrol, a presentar, que ten que asinar individualmente cada traballador ou traballadora. Logo hai que ir a xulgado de paz a pedir un poder que hai que facer en persona, un poder judicial. Se ensino este do XT hai máis, cada organización sindical terá antes ou despois o seu. Aquí tamén teño do CIGA, pero bueno, da igual. Son poderes que hai que coller as asociacións sindicais, unha PREN, e da xulgado de paz persoalmente a que o xuiz de paz emita o poder judicial. Para logo, cando se haxa ao acto nos MAC, os representantes dos sindicatos, abogados e representantes, podan comparecer. Entón, dirixirvos a calquera sindicato a PREN de que formades parte. Supoño que a partir de mañá estaremos en condicións, supoño, porque estamos facendo marchas forzadas, todas as organizacións de atender. Para coller o papel, a papeleta de demanda nos MAC, que hai que cubrir os datos que hai que poñer ali, nome, documento de identidade, cando reciben a carta, etc. Logo hai que ir a xulgado de paz a pedir o poder judicial para o tema legal. Fomos falar a xulgado de paz. Claro, asústanse, porque podemos meter nas Pontes a unha chea de xente e non dan, saben se van dar feito. Por iso, por favor, escalonar. Quen antes recibise a carta, a que recibiu o 7 de xaneiro, 8, que vaya canto antes. Quen a recibiu despois, que espere, porque vamos a colapsar as asociacións sindicais e o xulgado de paz. Sabemos, somos conscientes, non facemos trampo solitario, que non vamos dar chegada a todo o mundo. Temos compañeros hospitalizados, xente moi maior, xente que non vive nas Pontes, pero nós traballamos co que temos, non temos outra cousa. Intentaremos chegar a todo o mundo, pero sabemos que vai quedar xente sin cubrir. Dito isto, os abogados fanno por unha maior cobertura, por unha maior garantía, porque teñen medo, como din eles, que a demanda colectiva decaiga por inadecuación de demanda. Queremos que igual chegue a demanda colectiva. Este último traballo que nos mandan as demandas individuais, pois tenemos que afrontalo e facelo que a maior organización que poidamos, sabendo que non vamos chegar ao 100%. É imposible. É físicamente imposible. Entón, pedimos a colaboración de todos e todas para que cada un vaya a organización que pertenece. Se hai alguén que non pertenece a ninguna organización, que vaya a que considere, que escolle. Aquí non hai cousinas de ningún tipo. Que escolle a organización que queira, que se acerque hasta ali. Ali xa dirán as condicións que hai. Coller a papeleta POSMAC, firmala, e logo xulgado de paz a polo Poder Judicial.
para volverlo a deixar o sindicato, para que o sindicato poda levar aos MAC e tramitar todo o papeleo que sexa preciso. Pois isto que nos vai ter enfandangados ou moi empantanados por lo menos unha semana ou 10 días, que non é unha cousa que non vai ser fácil de desenvolver. Hola, mira, eu son filla dun traballador pasivo que xa faleceu, entonces miña mãe ahora mismo non está en ningún sindicato. Non sei se pode, no que estuvo meu pai, se pode pedir a axuda de cubrir ese papel e facer a demanda. Pode pedirlo a calquera sindicato a PREN, a calquera. Dito isto, porque non aquí trampas ao solitario asustas, non é gratuito, trampas ao solitario asusta, non facemos. Porque acordamos hoxe pola mañá, porque cada organización ten as súas normativas de funcionamento e tal, pero pola mañá que non se lle vai cobrar a ninguén, porque somos conscientes de que hai xente que a miña nai non está afiliada a nada, ten 91 anos, non lle dicir a miña nai, explicarlle a miña nai, en fin. Se lle vai pedir que se afilie. Logo, cando acaba o proceso, se queda de baixa, que se dé de baixa. Porque estas cousas, as organizacións sindicais, e a PREN, tamén nos costa cartos. Ir a Madrid nos costa cartos. O sea, vivir, o sea, tal. Entón non se vai pedir, había outras normativas, e o que acordamos as 4 organizacións sindicais e a PREN é escollede o que irades, nós non temos competencia entre nós en isto ninguna, escollede a opción que irades, e o que se vai dicir, quen vai a fazer, se non está afiliado ou afiliada, non é, xa non está coberto, o que non ten que afiliarse. Cando acaba o proceso de baixa, pois se dá de baixa. Quero dicir, pero non tiñamos outro método. E que non queira vir a nós, pode facelo libremente. Se terá que buscar un abogado, abogada, ou calquera outra cosa. Pensamos que é moito máis caro, pero bueno, eso xa está na liberdade de calquera. Entón, tu nai, ou ti por ela, decide o que consideres, que as portas das 4 organizacións sindicais da PREN, acordamos eso pola mañá previas asambleas que estaban abertas para todo o mundo. A ver, desde o UGT, o que está dicindo Nandi, xa o dixemos por mañá, xa o dixen antes que desde o UGT estaban blindados, se vai dar un papel aí fora cando salguere, sobre todo a xente que é fora das Pontes, para que vaya pedir ese poder notarial, porque cada un ten que facelo donde resida, para poder dar o poder notarial hacia as persoas que van representar, porque senón teríamos nos IMA un montón de xente. Entonces, desde o GT, igual que tanto dice a CIGA como a Comisión, que está o representante da Comisión, que non hai ningún problema, por supuesto que hai que fazer o trámite, porque xa vos dixamos antes, eu volvo a repetir, o dixo por mañá, o repito, estamos na unidade de acción. Eu creo que debemos aportar todos. Entón, a forma de colaborar é que cada un poñe o seu grano de areia. Sabemos que cada un ten o seu reglamento de funcionamento, por supuesto, pero que nadie vamos deixar mangaos a nadie, por supuesto que non. Solo era aclarar que comentaches antes, Nandi, que a demanda colectiva xa presentades pola mañá. Sí, bueno, eu non sabía se por mañá pola tarde porque andamos moi atrasados, eu xa teño aquí. Xa está registrada, o sea, en que momento foi, pero foi hoxe, sí. E a individual teñen que presentar ou temos que presentar todos os diferentes colectivos? Todas as persoas, unha por unha. Pero os activos non. Os activos non, os activos isto que lle preocupa aos xuristas é a persoal pasivo, a UBS e presubilados, os activos entenden que cubre suficientemente a colectiva. A demanda individual é para outro perfil de secretaría, razón, perdona. É aclarar un pouco, a ver. O personal activo, a presentar conflito colectivo, xa queda salvaguardo nas condicións, porque aí é onde pode ter a pérdida de dereitos e as modificacións sustanciales do posto de traballo. Porque xa é presentada a demanda colectiva a nivel general. O problema é no personal que estamos prejubilados, hai PVS, AVS, hai jubilados, huérfanos, viudas, e hai ese donde Camión manifestaban os abogados, os que están en Madrid, pero ese estaba Camión non é necesario, pero ante a duda dicía que era mellor salvaguardarse e presentar as demandas individuales, pero personal sin ser activo. O activo xa está coberto por o conflito colectivo que se presentou hoxe. Por la mañá, cando a asamblea ás 11, non tiñamos conocimiento, sabía que se iba a presentar, pero ao largo da mañá notifica que está presentado. Más preguntas, compañeros?
Bueno, pois, se non hai máis preguntas, acordádevos de que o xoves ás 10:30 da mañá concentrámonos aquí nesta plaza como outro día e iremos en manifestación hasta o centro de traballo. Gracias por colaborar e por asistir á asamblea.